A Praza de Abastos do Grove presenta un aspecto máis renovado e moderno. O Concello levou a cabo unha intervención para mellorar o mantemento e pintar todas as paredes e o teito do interior das instalacións. Pois quedou moi ben, fixeronlle un lavado de imagen, que a verdad estaba toda moi blanca e víase moi apagado, e polo menos así ves un pouquiño de color e luz á plaza. Moi bonito, queda estupendo, a mí gustame moito dos colores, entonces dalle máis vida ao mercado. É distinto, non? Entrar e ver todo blanco, a ver unha zona azul, outra verde, está moi ben. A verdad que todo o que sea para mellorar o mercado, o que sea. A zona da verdura está pintada con cores verdes, a do pescado con azuis e no centro pintouse unha rosa dos ventos. A intervención, ademais das praceiras, tamén gustou aos clientes. Bueno, os clientes gustañe, cando chegan, ai, que bonito, está pintado de azul. Pois sí. Está pintado de azul e está moi ben, a verdad que sí. Estupendo, está preciosa, pero bonitísima. Facíalle falta, a verdad, pero bueno, agora está estupenda. Máis cómodo, home, cando entras nun sitio que está ben preparadiño e ben ordenado e ben aquelado, sempre atrae máis a xente, non? A intervención tivo un custo de máis de 7.000 euros. As melloras chegan nun mes no que as vendas na praza son escasas. Bueno, este mes é un pouco complicado porque pasaron as festas e os cesos navideños só pagas a consecuencia, non hai money. Ahora mismo parado, despois das festas isto está un pouco parado, pero é normal, sempre nos pasa o mismo, nós queremos vender pero a xente gastou moitos cartos e entonces non ten para vir. Tanto o Concello como as praceiras agardan que a veciñanza se achegue a ver as novidades da praza e aproveite para mercar produtos locais e de primeira calidade.